Os profesionais do Mar da Guiño non irán á Ameixa neste mes. A escaseza deste recurso marca o marisqueo na lonxa local. O ano avanza, pero non parece haber melloras no referente á presenza da ameixa nos bancos marisqueiros. A Confraría de Guiño e a súa agrupación de marisqueo non capturarán esta especie polo momento. As decisións da ameixa é outro punto que xa tivemos unha reunión a semana pasada. Estamos valorando na reunión non contemplaron abrir ahora en maio, como temos feito 8 anos, pero ahora non se abre. Estamos á espera, parece que recuperou algo. A ver, eu como digo sempre, cando se ve se recuperou ou non é cando se vai. Primeira vez, as probas a min hai anos que non resultaron, pero bueno, a ver, a meixa se en maio, se a mediado, se en junio vai a abrir. E tamén se abrirá o Percebe, especie que agora está pechada tras 3 meses de actividade. Pa julio, vamos indo pouco a pouco, entre uns recursos e outros, imos indo bastante ben. Campañas que estiveron dando os seus resultados para os profesionais do mar. Sacando un xornal, os que estamos traballando diariamente, un xornal ímolo sacando. Na nosa confradía, nós realmente levamos sempre o mesmo número de traballadores. Pode oscilar algún de máis, pero nós non sufrimos o parón que, por desgracia, están sufrindo outros cofradías, como é Cabo de Cruz, Noia, vai a ser un ano fatal de marisqueo, esas cofradías sí que están resentindo moito. Nós, gracias a Dios, imos bastante ben entre os recursos e outros, imos gobernando, como digo sempre. Agora os recursos que se poden atopar na lonxa de Alguiño reducíronse, xa que o remate de abril tamén significou o peche da campaña do ourizo e o paro no Percebe.